Hola, Buenos días. mira, la primera pregunta es, ¿qué sabías sobre las prisiones antes de tu visita a La Lama? Pois realmente moi pouco. A única información que tiña era a información que dan os medios de comunicación, que hoxe por hoxe sinceramente non me fío nin do primeiro, máis de algún medio independente que poidas encontrar por internet. Bueno, algo que me tenen dito meus pais, porque son funcionarios que traballan nun centro de menores e de vez en cando se tenen que acercar ao cárcere por si algún pai que está interno e os fillos o queren ver ou algo así. Pero claro, a información que eu tiña era realmente, se non nula, pouquísima, así que podíamos decir que non sabía casi nada. ¿En qué te ha cambiado la visita? Bueno, pois cambiou un pouco a miña misión, tanto para ben como para mal, ¿no? Porque unha vez dentro danche dúas informaciones que están ambas moi polarizadas, unha que che dan os propios funcionarios e outra que che dan os internos. No, os funcionarios pintancho todo como que é un sitio que te vas a reintegrar, pero por outra parte os propios internos xa che din que eso realmente non é así. O módulo que nos visitamos tamén dixeron que está moi condicionado, ¿no? Entonces, bueno, tanto me cambiou para ben porque dicen, bueno, pode haber algún atisbo de esperanza, por lo menos no módulo no que nos fomos a ver, ¿no? Pero tamén me teñen contado historias pois moi duras de xente que leva moitos anos presa, ¿no? E de que, pois, paliza, pois sí, podes levar máis dunha. ¿Cómo podrían los centros penitenciarios cambiar para mejor? Como podrían os centros penitenciarios cambiar para o mellor? Pois desaparecendo, sería óptimo que desapareceran os centros penitenciarios, pero hoxe por hoxe eso é moi difícil, non? Eu creo que realmente o cambio ten que ser un cambio social. Non, a pregunta como mellorar unha cárcere a min caeme completamente en vacío. Se cambiamos a sociedade desde abaixo e fomentamos ser un cidadán decente, ¿no? E ser cívico, pois ojalá chegamos algún día que non fagan falta máis cárceres, ¿no? Pero despois para mellor, pois como non se xa facendo máis módulos de reinserción ou así, non vexo outra forma, e xa digo que a min esa forma non me parece moi viable de todos os xeitos. ¿Cómo fue tu experiencia, esa visión de la cárcel desde el interior? A experiencia é unha experiencia dura, non no sentido de que traumatice, nin moito menos, no, o sea, pareceme unha experiencia que estou moi agradecido de poder ir, no, e de poder ver realmente con filtro, por suposto, como che dan todo como é desde dentro, no, e poder facerte unha lixeira idea do que é. Pero, bueno, sí, de todas formas é unha experiencia dura, porque o trato con xente que está presa por X ou por Y, no? E que che contan a historia, como chegaron aí, é unha cousa que te cambia e te fai replantearte moitísimas cousas, tanto a nivel de si un mismo se está comportando como debe, si un está facendo todo o posible por ser unha boa persona. E bueno, pode ser de algún xeito tamén un punto de inflexión personal, ¿no? De ver realmente o que xa volvo a dicilo, hai unha visión un pouco distorsionada que é a impresión que me levei eu de que nos daba unha visión un pouco distorsionada do que é, pero bueno, sí, creo que che dá a oportunidade de plantearte moitas cousas a nivel vital, por